Alguén está intentando acabar co galego. E non, a perda de falantes non é por causas naturais. Vexamos. O 30% dos nenos e nenas de entre 5 e 14 anos non sabe falar galego. Non é que non o fale ou non queira, é que non sabe. Un terzo dos galegos e galegas non falan nunca galego. E a metade dos mozos e mozas son monolingües en español. Por que ocorre todo isto? O 21 de setembro de 2004, en votación unánime do Parlamento, aprobouse o Plan Xeral de Normalización Lingüística, con Fraga aínda como presidente da Xunta. Un plan que falaba de establecer medidas compensatorias para o galego no sistema educativo. Mais en 2007, cando o goberno bipartito quixo desenvolver o acordado, o PP rompeu a negociación e decidiu rachar para sempre co consenso sobre a lingua. Feijóo, por interese electoral, negouse a apoiar un sistema educativo de 50-50 entre galego e castelán e preferiu incendiar cunha campaña de mentiras e crispación, damando máis selecto do panorama. Parecen señores que nos acompañan neste vídeo que nos queren cortar a nosa lingua raíz. Este é Valentín García, naquel momento denunciando a campaña do PP. Hoxe é secretario xeral de Política Lingüística e xustifica as políticas contra o galego que o PP leva adiante desde a Xunta. Vaille no soldo o cambio de opinión. Mais sigamos. En 2010, Feijóo, desde a Xunta, derroga o decreto do bipartito, que transcribía punto a punto o acordado en 2004 por unanimidade. E puxo en marcha un decreto novo, coa oposición unánime de toda a comunidade educativa, pais e nais e alumnado. Este decreto de 2010 prohibiu o uso do galego nas materias científico-técnicas e reduciu drasticamente a súa presenza no ensino. As consecuencias están á vista e os datos que coñecemos en 2024 son demoledores. Por primeira vez na historia de Galiza, hai máis persoas que falan só español das que falan galego. O PP traballa desde a Xunta para que cada vez se fale menos galego. Mais, a pesar de todo, aínda estamos a tempo de evitar este crime. O día 23 sairemos á rúa e vai ser o comezo dun novo tempo. O galego, contigo, ten futuro.